Hola, chicos, que tal? Estamos no especial 50. A Xoxi temos aquí unha invitada, que normalmente somos dous, pero hoxe somos tres. Obviamente porque hai unha invitada. Bueno, e vostedes vos preguntando, quen é este invitado tan majo que temos aquí? Pois esta chica chamamos Maitane e ten aquí un negocio en Outes que é super guai. Pero bueno, eu estou un pouco bias porque é super guai. Ela vem de País Vasco, seus avós son daqui. E, bueno, pois chegou aquí e montou unha librería social, que non é unha librería de luxo, é un concepto así máis novedoso. E, bueno, pois queríamos facer uns preguntas porque consideramos que ten moito que dicir e que ademais que é un... O sea, é unha entrevistada perfecta para a Xouxer, porque une moitos temas dos que falamos normalmente, de facer cousas sociales, generar comunidade, e, bueno, tamén lle preguntaremos por como está levando a actualidade e todo eso. Pero primeiro queríamos te preguntar, así máis en general, por exemplo, que queiras, que como chegastes a este punto no sentido de como chegastes aquí a decidir que queres montar unha librería en Outes de todos os sitios que hai no mundo, que non é o primeiro que che ven á cabeza, e que tal? Vale. Bueno, primeiro cheguei a Outes, despois me fui a Liberia, non foi así en plan, bueno, aquí, Pois cheguei a Outes un pouco tamén expulsada por un pouco esas subidas de alugueiro e todo que había no en Santiago arredores, porque eu cheguei ali, vivía no rural compostelán, pero bueno, e atopei esta casa cerca dun mar, ao que viña moito, que eu viña moito para esta zona de aquí, e atopei aí unha casa en Dix. E despois o que pasaba era que eu traballaba en Santiago e o problema era que ao final traballando en Santiago facía a vida en Santiago. E era, eu veño do rural de País Vasco, pero do rural, e para mí non tiña ningún sentido habitar como estaba habitando este espazo, o sea, non coñecer apenas xentes, ou coñecer os meus veciños. Entón, dándolle voltas así, e veía ademais moitos exemplos de comercios e proxectos que pensei, vou intentar, que se polo menos podo como vivir no rural, traballar no rural, e aí, dende aí sí que se aviva un pouco, non? O que é a convivencia de habitar. Non foi así. Cando chegaches aquí, que pensaches Cando chegaches aquí, que pensaches do Concello? Como foi os teus primeiros meses en Outes? Como foi volver ao rural? Porque ti, no País Vasco, naciches nun pobo rural, pero volver ao rural, e é un rural que é o que falábamos, non? Das túas raíces, porque ao final ti tamén tes raíces galegas, ter ese contacto de primeira mão. Como foi? Sí. A ver, para min tamén viña como do rural compostelano, que é moi diferente a este, e para min este era como un rural máis aberto tamén. Como eu o sentín moi acolledor, bueno, no sinto-me super acollida. E logo sí que é verdade que a partir, que son como dos preguntas diferentes, non? Porque somos realmente eran do sur de Lugo, pero eu o que sentín cando cheguei a Galicia, que en xeral foi que recuperaba un pouco como as miñas raíces. E o galego é como a miña lingua familiar, que eu non sabía, pero que recuperei, non? De algún xeito. Porque veño na zona do País Vasco, pois que non se fala moito euskera, si que facemos unha aposta, pois mis amizades sí que falan euskera, pero digamos que a lingua da miña familia é o castelán, entón tendo o galego, non? É como entón é a lingua da miña familia. E para min o galego, de feito, estou aquí e ainda sigo, ainda que pasei por moita precariedade, foi o idioma. Claro. Sí, sinceras. Bueno, Bueno, podemos sacar que incluso da crise da vivenda e da perda do galego se poden sacar como positivas. eso que titularía la voz de Galicia. Como a crise da vivenda impulsa os jóvenes emprendedores a mudar galego. Plan de digitalización de tu Unha historia preciosa para a página de sociedade. Vendedor. Non me dar ninguna idea porque efectivamente en calquera momento sucedería algo parecido. Despois quería che preguntar se tes como algunha cousa favorita daqui, de Outes, así como, porque é verdade que no podcast hai veces que somos un pouco outescentristas, é como unha das nosas temáticas máis habituais, porque polo que sea non chegan as noticias de Outes tampouco a, pois eso, la voz de Galicia. Bueno, non vou dicir nada. Unha pregunta. Só unha pregunta, por favor. Pois mira, a mí Outes parece un concello increíble, que ten un patrimonio histórico brutal, que aparte, que a nivel de, non sei, se miras as rías, incluso máis alá, xa chegando ás outras, ten unha oferta cultural e un movimento increíble, que se mantén gracias a xente tamén que o consume, que aí tamén vou poñer un punto a favor das señoras, que son as que mandan no concello,
E para min Outes, a verdade que ten todo, ten patrimonio cultural, ten montaña, ten mar, ten comunidade, ten proxectos, ten oferta cultural, e eu creo que é un concello que ten como moitísimas posibilidades, como que é un sitio onde está fervendo e que é posible como cociñarme, sabes? É como un pouco, entón todo perfecto, Outes centrista a tope. Que guai. Sí, vale, a seguinte pregunta ven un pouco por aí, que, bueno, xa acabas de explicar un pouco, pero queria preguntar se esperabas ti esa acollida, porque tamén como veciña que un pouco, digo, isto parece que son eu a target audience do teu negocio, de unha librería social na que faz club de lectura, e non esperaba eu tampouco que houbera tan boa acollida a todos os proxectos que estás facendo e tal. E queria saber como vestís, se tamén te esperabas ou non. Claro que tamén, a parte da acollida, podes explicar un poquinho que faz na, Sí. na librería. Na librería Oulas. Maravilloso. Sí, para os que nos vexan que mellor non coñedan que é a librería de Santiago, que deberían descoñecer evidentemente. Claro, pois expliquei tamén un poquinho eso e como foi o tema da acollida. Vale, pois empecé igual por explicar o proxecto. O proxecto surde un pouco ca idea non só de facer unha librería, sobre todo porque os libros me parecen como un medio de traballo enorme, porque eu traía da social e eu traía moito a través dos libros, que as persoas que atendía, un pouco porque poden poñer voz a cousas que unha persoa xa non pode poñer, non? Como que representa un pouco a realidade e, bueno, os libros son cultura e son moi necesarios. E entón, a parte diso, tamén era a idea un pouco de ser como un centro un pouco sociocultural, non? Onde hai actividades, onde a xente se xunta, pero non só coa intención de vir a aprender, sino coa intención tamén de vir a ensinar, non? Pois, por exemplo, como pasa no Club de Calceta, que son as señoras as que ensinan e as que aprendemos entre todas, ou agora na Casa das Artes, que imos comezar os luns, como un pouco como ese espazo de encontro, entre outras cousas. Aí temos unhas pequenas fotos, por certo, da tua infancia no País Vasco. Queridas pues, Están no archivo público. claro, ti tes un contacto Sí. justamente coa cultura dende cativa. Sí. É algo que che inunda dende xoves, Sí. non? Ou é algo que desarrollares unha paixón máis tarde na tua vida? Non, eu creo que foi sempre, pero tamén non é tanto que sexa parte da cultura como tal, sino a parte da comunidade, como a xente. E claro, como a propia comunidade e a xente xera na cultura, pois vai como intrínseco, non? Unha cousa na outra están xuntas. Pero bueno, en canto a acollida, eu que eu fago as cousas sin pensar. Eu dixo, vou probar, e se non capitalizo paro, probo e a ver que tal, eso está, non lle din moitas voltas, nin siquiera pensar na acollida ata o día que abrín. Que de repente foi a inauguración e veu unha chea de xente que ninguén me coñecía, porque eu aquí non tiña vida, ninguén me coñecía, que había tantísima xente, veu xente maior, veu xente pequena, veu xente mediana, e como que veu todo o mundo, entón, é que dende que abrín eu non podo estar máis agradecida, Seguimos. Non houve ningún problema, por eso non hai un corte. Despois, eso, estaba como intentando pensar preguntas que tamén teñen con temáticas recorrentes no programa e Anxo tamén somos uns culturetas pesadísimos co rollo de importante de crear comunidade, fazer espazos comuns e, bueno, supoño que, obviamente, vendo da tua trayectoria como traballadora social, pero queria preguntar por eso e tamén por un aspecto moi guai da ULA, que o vexo como un espacio moi interxeracional, como que tes como un espacio para nenos, tamén tes espacio para maiores, tes espacio para adolescentes, e quería pensar, pues, o sea, queríamos sobre isto e como chegastes a crear estas cousas. Bueno, é que o de xerar as actividades non é tanto como que lle dou moitas voltas, sino que eu voto e as cousas van funcionando, por eso é como que estou super agradecida porque realmente é a xente a que está xerando o proxecto, eu deixo espazo, pero porque o espazo, digamos, o que funciona a través da xente, se non vira xente dese espazo non sería nada, non? Entón, bueno, está como esa parte. A parte da comunidade é que é esencial, e de feito esencial o tema da transmisión tamén da información de arriba a baixo e de baixo a arriba. Porque se non compartimos, é como que nos fracturamos en diferentes culturas e al non ter como algo en común como sociedade, é moi difícil que queramos mudar a sociedade e que queramos unha sociedade mellor para todas as persoas, non? Como empatizamos co resto das persoas? Tendo cousas en común, coñecéndonos,
valorando que esas persoas son a pesar das diferencias, non? Entón, claro, se ti non xeras ese ambiente onde se comparte, onde a xente se permite coñecerse entre sí, é moi difícil promover a empatía e é moi difícil promover como unha sociedade realmente que sexa boa para todas as persoas. Entón é que é esencial, porque se eu non sei o que é unha persoa de 80 anos e simplemente vexo a fachada de persoa de 80 anos vai ao supermercado co seu bastón e é o único que sei sobre esa persoa de 80 anos, como eu vou poder interactuar ou xerar unha sociedade onde esa persoa pode estar incluída? É que é imposible. E igual o mesmo, non? De típico, es que a juventude de hoxe en día, non? E agora que teño, por exemplo, a Uxi de prácticas que ten 17 anos, que eu alucino o cambio xeracional, pero moitísimo que estou aprendendo con ela tamén, o sea, de... Entón, bueno, eu creo que é super necesario que somos, que decir, somos persoas, precisamos estar co resto, e que non... Sós non facemos nada. Entón, bueno, nestes tempos que asustan un pouco o individualismo, pois, a tope. Hai que intentar, polo menos. Sí, eu este tema ademais teño relacionado ca mítica noticia que poñen nos medios un pouco para dar el salto de os jóvenes xa non saben como pedir carne na carnicería, xa non saben como pedir peixe na pescadería. Eu, obviamente, pois sí, sei que iso non está ben, e igual que es que tamén teño como o rollo este social para atrás, pero pareceme que a forma de solucionar este tipo de cousas é co que estás dicindo ti, de generar espacios donde ti te sentas cómodo e ves que falar ca xente é algo natural, que falas con xente de diferentes idades, porque que senón tampouco é culpa tú, é como un problema social. É Non que é que a ti che dea medo falar co carniceiro. E que ademais antes había esos espacios Exacto. sociales que se foron eliminados, bueno, con moitísimas cousas, entre outras o desarrollo, bueno, do emprego, como tal como está concebido o emprego de hoxe e todo o tema, pero tamén o de como vivimos, de que estamos inmersos por nas novas tecnoloxías, e que xa temos que socializar máis a través de medios digitais que medios físicos, e iso ao final pois tamén é moi positivo que haxa iniciativas como a túa, ou como moitas outras que axudan a dinamizar iso. Por exemplo, o tema das foliadas, non sei se fixeron unha foliada recentemente, pero si és unha raza que gusta bailar, que gusta o traje e todo eso, as foliadas son justamente tamén espazos de interxeracionais donde todo está permitido e que son naturales. Que, de feito, justamente a veces, pois hai, como nas discotecas, non? As discotecas son é como o primeiro paso que ten a xuventude para socializar dunha maneira máis libre, pero mellor non é tan libre, porque ten uns protocolos moi marcados e non hai esa liberdade que ao mellor atopas en lugares como nas foliadas, que ao mellor cada día máis xuventude se suma a elas, pero que ao primeiro non parece tan divertido como realmente é, non? É que, non, bueno, non sei que entendedes vos, pero a mí me dá a sensación de que todo está moi relacionado ao medo. Cando ti tes medo, porque o descoñecido dá medo, é como que che sea a violencia, non? A violencia ven un pouco dese medo ao descoñecido, a non saber controlalo. Entón, o que pasa un pouco na interxeracional é, por exemplo, na pescadería e carnicería, temos medo de ir pedir o peixe e errar. Non pedir o peixe, porque imos sentir que non valemos para pedir o peixe, cando iso simplemente se arreglaría dicindo, mira, é a primeira vez que veño a mercar peixe. Como teño que pedir o peixe? Como funciona isto? Como vai o xénero? E xa está. E non pasaba nada, pero temos como medo, que creo que tamén a xente é un pouco máis, bueno, a mocidade, non? Que eu creo que temos que, como tamén, nos facilitar esa interacción, pero que tamén teñen medo, porque ao final a cultura agora vai moito máis rápido e nós compartimos igual cultura con xente que nos saca 20 anos, pero non compartimos cultura con xente que lle sacamos 10 anos. Entón, aí hai un cambio xeracional que eu creo que nós tamén temos que facilitar que esa xente sinta que tamén poden aportar o seu dende o seu, que tamén temos un traballo de humildade. Non, porque... Pero... Sí, e bueno, non vou seguir con este tema, pero no rollo pescadería e carnicería, que estou intentando ir e pedir cousas, teño que dicir que a miña experiencia como persona que nunca iba e ora vai, a xente encanta falar contigo, e se metes a pata e faz un chiste, o carniceiro e pescadeira quedan encantados. O sea, a ver, hai de todo, o sea, hai de todo, a ver, a xente que ten un mal día e tal, pero normalmente cando fui e a liei parda, porque non sabía pedir que me abriran el libro o peixe, normalmente a reacción é unha interacción positiva, o sea, incluso na que xa mal, a interacción sobe ser de feito positiva. E tamén isto teño falado tamén, pois, por exemplo, dentro da miña casa de pensar, tamén é unha pena que eu, por exemplo, poda ter máis en común, poda falar máis con unha chavala
que vive en Singapur, pero que lle gusta One Direction ou min ou Taylor Swift ou alguén, e teñen máis en común que a mellor camiña a veciña da porta, Sí. porque compartimos realmente máis mundo e máis cultura. E eu despois a miro das cousas daqui, eu que sei, de plantas, de foliadas, de coplas que se sabían antes, non teño ni a máis Total. remota idea. E é bastante triste. Total. Pero bueno, vamos solucionar. Despois, outro das temáticas obviamente da Xouxer que ven sendo pois isto de podcast, mundo digital e tal. Queria che preguntar, que bueno, xa sei porque isto falamos antes desto, que tal levas e como ven sendo o rollo de o aspecto da aula librería de Instagram, porque sí que che vexo moito aí, que faz moito reels e que tes como moita presencia e que, bueno, pues está super ben. Entón queria che preguntar como levas. Vale, bueno. Eu que estou un pouco agora en crise existencial con que para sacar adiante un proxecto tens que ser tamén influencer. É absolutamente agotador. Non son nada diso, nin estou cerca, pero é verdade que teño un pouco as redes sociais por obriga. Son moi enriquecedoras en moitos aspectos, porque sí que para o meu traballo me sirven, descubro moitos autores e autores, descubro como libros novos, pero é verdade que tamén hai unha parte de medo, porque é como se tivese que estar todo o rato alimentando para que poida funcionar. Entón, para min, son unha vía de comunicación increíble, sobre todo para a parte de venda online e para as actividades, pero ao final te vas dando de conta que cando xeras xa a comunidade anda alén das redes. Como vai fora diso, sí. Sírveme máis o pegar os cartéis e falar por WhatsApp nos grupos, móvese máis ao final aí, e un momento onde iso se volve un pouco máis escaparate e non tanto espazo como de recolectar xente. Me pasaron cosas preciosas a través das redes, por suposto, pero sí que me gustaría imaginar un mundo onde iso non tivera que ser tampouco... Claro, que sea obligatorio. Exacto. Sí. No, porque, digamos que antes igual ti pagabas polo anuncio e vale, era unha inversión económica, pero agora o que facemos é pagar co tempo. Eu non pago diñeiro en Instagram, pero pago moitísimo tempo, que se trasladas en diñeiro, pago moitísimo máis do que pagaría por un anuncio na radio. Claro. Pero moitísimo máis. Entón, bueno, aí está o... Hai traslados. A ver, é unha moi boa reflexión ao final, porque obviamente genera tamén pois un peso por encima do negocio que xa é, e as redes, obviamente, pois non é unha cousa que tiñes que ser necesariamente un experto para facelas, pero levan o seu tempiño, No, e ademais conlevan un recurso e que tes que cargar na xente, ou a mellor tes que presentarte de certa maneira, que é un extra. No, hai estas outras cualidades que normalmente co traballo de ser un libreiro, libreiro, pois non van, ou non deberían ser unha parte fundamental. Normal, non é unha cousa. Temos aquí últimas preguntas. Unha que che quería facer tamén para os ointes, que é que libro estás vendendo máis últimamente? Que mellor que como clarísimo. E despois un libro que non estés vendendo tanto, que tes na librería, que crees que a xente lle fliparía. Tampouco a xente xa podes pensar nun grupo concreto, porque senón... E despois tamén eso, di o arroba do teu Instagram, que xo preguntei que é bastante. Perfecto. Ben, vou empezar pola de que libros non vendo, que considero que está moi ben. Non vou dicir un libro, non me estou mollando, ben, estou unha galera perdida, Oye. No, pero sí que como aproveito como para dicir que me dá moita pena que a xente lee os libros que se fan famosos en Instagram, xa falando diso, creo que a literatura se está enviciando moitísimo tamén a través da moda. Ler, que se está poñendo de moda, que é unha cousa increíble, que se manteña de moda, pero é certo que ás veces libros que non son tan pa tanto se poñen como obras maestras e hai xente escribindo maravillas que realmente non chegan a ninguén. Entón, bueno, é que así se me ocurren moitísimos libros, sobre todo autores, xente que ve investigacións, pois, por exemplo, publicidades veciñas. Por exemplo, Mari Carmen Rey Núñez, de Mazaricos, escribe moi ben, ten unha escrita super bonita e as novelas son super bonitas. Ten 5 novelas, se non estou equivocada, e o percorrido que tiran esas novelas é cativo. Entón, dixo, ostra, e son cosas que aportan, son de feito detrás da xente que escribe, hai anos e anos de investigación, logo hai xente que simplemente escribe así tal, e como é Instagramer, pois se fai famoso, ou igual xente, o que sei, eu paso moitas horas lendo, e para poder facer ben o meu traballo. E hai librerías que funcionan soas porque a xente é influencer, inda que non lean un libro. Entón, ou lean os libros famosos, non?
Entón, bueno, así como por facer, eu diría iso, máis como intentar dar oportunidade a esos libros que dis, non o leería, voume ler un poquinho a ver que me conta. Pois interesante, pois mira, vou meter aquí e o vou ler. E logo, o libro que máis estou vendendo últimamente, porque estou persuadindo a xente, é Mi planeta naranja de José Manuel Vasconcelos, porque é o meu libro favorito do mundo. E a xente cando ven cal leo, eu levaría este. Sempre acerto, sí, é un escritor brasileiro. Unha sinopsis así que invite a lelo ou que Invite a ler. estás dicindo a xente Vale, claro, vale. Pois seguindo a xente. Si entran, vale. Pois é un libro moi tenro, tamén é duro, dun rapaz que vive unha situación, bueno, socioeconómica de pobreza complicada en Brasil, que se chama Sesé, e conta un pouco pois, a vivencia, fala el todo o rato da vivencia de un neno, e como el se interrelaciona co mundo. É moi bonito e moi interesante porque ten unha relación de amizade unha persoa maior, un señor adulto, non vos conto máis. Foi interesante que no club de lectura que o limos saliu como a cultura do medo tamén nos está invadindo un pouco, porque eu cando lín ese libro, cando tiña 15 anos, encantou a relación que tiñan entre eles. O relín, e sabendo o que pasaba, que iso tamén o contaba unha compañeira, Ana, todo o rato tiñamos como a paranoia de que ese home iba a facer algo. Xa. Que hai algo turbio había. Claro. Cando simplemente é unha relación de amizade interxeracional, Sí. onde ese señor participaba na vida do rapaz como unha figura adulta que ese neno precisaba nese momento. Claro. Entón, bueno, como temos que ter un pouco cuidado e como tamén a nosa propia mirada está mudando, ¿no? Cara ao mundo e nos estamos relacionando máis tendo medo, a defensa... Claro, é que ao mellor os libros é un medio Sí. para divulgar, do final, o que falabas antes, non? Está esa literatura de moda que casi máis un vínculo para gañar dinheiro que para transmitir unha mensaxe ou simplemente expresarse, Sí. porque non é un medio moi bo para expresarse, Sí. devagar. Sí. Que dir, ti tes dito algunha vez Sí. que ves a lectura como algo moi egoísta, non? É dicir, Ujú. que tes que guardarte ese tempo para ti, porque ao final a lectura é algo moi Sí, íntimo, emocionante. moi persoal. Pero justamente tamén dende o punto de vista do que escribe, non? Ujú. Que quere transmitir unha idea, quere transmitir unha mensaxe, quere transmitir unha historia que ten na cabeza que Ujú. é a mellor maneira de que o lector, que tamén é un momento moi íntimo, pois que absorba, non? Hai eses dous mundos agora mesmo Sí. na lectura, porque dices ti que está moi ben que a literatura se poña de moda, non? Sí. Pero, que ves? Hai esa xente que está sumando a moda, pensas que se vai enganchar por libros que están de moda ou que realmente lles viría mellor esa literatura máis xeral, bueno, literatura de mensaje, non? Trasfondo, por exemplo, este libro que acabas de recomendar, pois ten pinta de ter, pois, Ujú. un trasfondo social, que a Sí. mellor que a tua base de traballo social tamén che gusta máis, como comentarías aí? Sí, eu o que vexo é que os libros un pouco que se poñen de moda, que ademais gustame porque se están poñendo de moda un pouco dentro do Bookstagram libros de mulleres, de desenvolvemento de mulleres, que creo que é un cambio, libros ademais como bastante accesibles a nivel de lectura, entón parece ben genial porque a xente sí que entra ao mundo da literatura a través de aí. Cal é o medo que me dá? Que se está poñendo moi de moda de cantos libros lín este mes. Canto libros esa parezca máis tocho, mellor libro é. Cando hai libros que ten 20 follas que te deixan pensando para todo o ano. Entón, eu me gustaría como que sacáramos dese capitalismo atroz a literatura, porque a literatura vai moito máis aló. De feito, outro día veía aí como un post que puña canto se tardaron en escribir varios clásicos, ¿no? E había algúns que era, que sei, El Señor de los Anillos, 14 anos escribindo que se pasou o miño, pero había outros que tamén son obras mestras que escribiron igual 6 meses. Entón, como que a literatura está fora de toda esta lógica capitalista e que temos que un pouco intentar mantela aí, a pesar de que, bueno, de que un comercio que quere proteger os dereitos de todo relacionado aos traballos da literatura, etc. Pero, bueno, entón está como esa parte. E esqueci na última parte que me preguntaches, Anxo. Nada, que creo que ahora estaba moi interesante a tua resposta que te voy a pedir, pero eu creo que viña por ese trasfondo que tens de traballador social, Vale. destes libros con máis temática de mensaxe social que nos axuda a entender o mundo, Sí, moitas veces. total. Que é unha ferramenta moi boa, porque moitas veces, pues claro, Sí. nós coñecemos a xente que coñecemos no noso concello, ou a lado onde vivimos, ou onde traballamos, pero moitas veces a literatura
pode ser un vínculo moi bo para coñecer realidades distintas, non? É que a mí me parece que o que ten a literatura, e isto en relación ao club de lectura de fantasía, por exemplo, é que hai libros con temáticas e con información para todo o mundo e para todas as miradas que ti tes de ver o mundo, porque igual é a información que recibo a través dun ensaio social, porque a miña parte, Silvia, o recibe a través dun libro de fantasía, caso os personaxes, por exemplo, a fantasía, no que me costa moitísimo ler porque non estou acostumada, porque eu teño esa outra perspectiva, non? Mais social, tal, pero que ao final é todo o mesmo, porque a través dos libros que lemos no club de fantasía falamos de igualdad, falamos de violencia, a través de un libro explícitamente de violencia falamos de violencia, pero tamén igual falamos das personaxes e como se interrelacionan ca historia. E logo hai outra xente que aprende literatura e merca pues, o manual del frigorista e lle sirve para montar a tal. Entón, eu creo que houve dos libros que hai para todo o mundo. Entón, cando alguén di non me gusta ler, non sabes o que te gusta ler porque hai libros de 10 follas que son increíbles e que igual sí que podes acceder a eles e que logo estamos todo o día lendo. Por tanto, non? Sí, total. E a parte do egoísmo, que agora me vou de volta, claro, é unha actividade que precisamos tempo, unha actividade, eu diría que é unha actividade anticapitalista, dentro do momento en que tens que estar sentada, 100% centrada, porque é tipo unha película. Te pos a barrer, vas adiantando cousas, estás coordenador dentro estás cal película. La lectura é imposible, porque se ti non abres o libro e o lees, non pasa, non acontece. Entón, bueno, pois eu creo que sí que se empezamos a ler máis sí que podemos facer un mundo mellor, eu estou segura, porque a xente que ten para si mesmo para alimentar a cabeza fai abrir as miras, e abrir as miras leva evidentemente a unha sociedade muitísimo Se vai máis feliz. absolutamente, absolutamente, sí, básicamente. Bueno, e agora xa, última pregunta, que é moi interesante que xa estive non generar dinámicas capitalistas como de lectura, porque a mí pásame que é como estou na final entre necesito motivarme para ler, porque é unha actividade que che genera un rechazo maior empezar que sentarme a ver unha serie. Pero hai veces que, claro, a miña maneira de motivarme está relacionada con que valor lle dou as cousas e a productividade, e bueno, isto é terrible. E esa última pregunta, perdón, era que como levas ti a actualidade? Porque, bueno, como sempre estamos falando de noticias aquí, un podcast de actualidade, e é moi difícil, e ademais está moi relacionado co que dixestes antes, de cando volvestes a ler o libro, que a túa mirada cambiara e que xa como unha relación interxeracional de amizade xa a ves de outra maneira e é tal cual estaba pensando eu en eso, que ao final hai moitas veces que a actualidade nos saca pois unha inocencia ou unha nos mete nun cinismo, porque claro pero é que é imposible non facelo, porque estás vendo pois o de Jeffrey Epstein, que si Trump, que si non sei cantos casos de homes que entran en páginas web para ir a unha academia como abusar sexualmente. É que é imposible que ti eso despois non che quede. Entón, como estás gestionando ti a realidade? Que pregunta tan sincera! Tes algún consejo, por favor, necesitame de axuda? Pero non sei se podo axudar moito. A sosega, absorbidos pola política. Pois mira, para mí, na actualidade, a verdade é que trato de manterme positiva para poder seguir xerando cousas. É moi difícil e non quero ser como falsa, non son positivista, o sea, eu creo que a realidade agora mesmo estou nunha situación super complicada porque digamos que, vou dicir, o enemigo non é tan claro ou direccional, non é como tan fácil identificar esta persoa bueno, estamos nunha dictadura, esta persoa está matando a xente que pensa diferente e está deixándonos mortos de fame, non. Estamos nun momento onde parecerá que temos todo e estamos perdendo como as cousas máis esenciais da vida, que son as que nos suxeitan. Entón parecerá que non temos dereito a queixarnos por ter as necesidades básicas cubertas, pero estamos perdendo a humanidade. E entón, estamos como, bueno, a miña sensación, con todo o bombardeo de información e con todo o bombardeo de violencia, estamos nos acostumándonos a violencia. E o que igual fai 10 anos non éramos capaces de ver un neno ensangrentado na tele e facías así porque non aturabas, agora eres capaz de ver 14 nenos seguidos aí sen brazos e sen pernas. E iso eu creo que eso nos está levando a, claro, se eu non consigo sufrir con iso, con que non sufrir? Un pouco como, non sei con que falar, pero vos acordáis cando os niños soldados en Sierra Leona? Non do tema me vou, pero a estrategia que tiñan para ser niño soldado era xusto esa. Mata a tua nai, mata o teu pai, entón unha vez mates as persoas que máis queres, que máis te vai dar matar ao resto? Entón eu creo que con nos están facendo, pero a través da información. É como
bueno, nos están insensibilizando. Entón, se non hai sensibilidade non hai humanidade, e se non hai humanidade non hai cambio. Simplemente, entón eu creo que, cal é o consello? Que non sei que son humanos, non sei ningún. O consello, para min, é que nos manteñamos humanos. Que intentamos, eso, informarnos de cousas bonitas que sí que se están a facer, que son moitas, e que intentemos tamén ser críticos co que vemos, que nos juntemos ca xente que queremos e que nos aporta positivamente e que nos debate e que sigamos debatindo ata o final e que intentemos eso, como manter a empatía. Si ves que te estás insensibilizando porque non paras de ver Instagram, apaga Instagram un rato, recupérate, porque é normal, é unha estrategia, é normal que nos afecte a todas as persoas. Intenta apaga, recupera, lee un libro, por exemplo, ou unha peli que te tal, o que sexa, e recupera a humanidade, e logo xa, dende aí, sigue, sabes, pero co que temos que intentar, apetece, non? Sí. Bueno, xa non nos queda moito tempo, Perfecto. pero non sei se queres rematar alguna... Como esta mensaxe que vamos a dicir, que está moi ben, Vale. ou se queres dicir alguna cousa máis, alguna cousa que Vale. penses que queda no tinteiro que nos queras comentar. Pois que o rural é futuro. Que o rural, que temos que ser a todos Claro, rural. claro, futuro, claro, futuro, sí. Dios, que invitada tan adecuada. Por qué? Porque o rural está o que mantén a comunidade e as cousas básicas do que é o humano. Tamén estamos en proceso de perder, porque tamén somos persoas dentro da sociedade, pero creo que aquí hai unha oportunidade increíble que non hai noutros sitios. Entón, bueno, e que outros mola, que veñades, visitar. Aprobamos esta mensaje. Eso tal. E que moitas gracias por convidarme. Moitas gracias a ti, Marita, además, por eso. Siguiendo ao plató. E, bueno, para poñerlle un broche a esta entrevista, ti cando comezabas na librería, bueno, pues evidentemente era unha viaxe ao descoñecido, pero como ben dixaches ao primeiro do programa, pues tiveches unha boa acollida, e buscando imaxes para poñer aquí na entrevista, pues atopámonos cunha pequena xoia que nos pode servir tamén como unha bendición para a túa permanencia aquí en Outes e que o proxecto siga funcionando durante moitísimos anos. Así que vamos poñer un pequeno son. ¿Cómo estás? Venche visitar. ¡Qué maravilla! Muchas gracias. Dios entre aquí. Dios entre aquí. Gracias. Eu demo na casa do fraile. Perfecto. Mira, esta Radio Galega, biches, que me está facendo unha entrevista. Ai, bueno. Que che parece? Ah, estupendo. Que ves, darlle a benvida? Teñolle dar a benvida e saludala. Que é moi boa chavala. Qué bonito. E que lle... Bueno, pero este é un pequeno... O primer broche. Pues ese señor. Isto é increíble. Ai, que bonito. Sí. Bueno, para evidentemente mucha xente non coñecerá, esa señora que dicía esa bendición tan particular, pois era a miña avó, que xusto cando empezaches con este programa, pois entrou, abordou por completo a entrevista, e che dou esa bendición. Sí, e que bendición pa sempre, esperemos que se manteña, e nós repetimos pois esas palabras como non podía ser todo. Gracias. Así que, por moitos anos. Igualmente, gracias.